Bos días. A ver, ratificación da inclusión na orde do día, sesión plenaria, asunto denominado... Que pasa? Sí? Claro. Ratificación da inclusión na orde do día da sesión plenaria do asunto denominado aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos. Votos a favor da inclusión? Perdón, estaba despistadísimo. A ver, ratificación da inclusión... Disculpas totalmente, mira, se me foi... Fixemos comisión informativa. Na comisión informativa demos conta. Entón, como non se dictaminou na comisión informativa que se había que facer cambios, ahora o que decidimos é incluir o punto e votalo. É como se votásemos a urgencia. Votos a favor. Perdón, Unanimidade? Sí. Vale. O punto, con respecto ao punto de aprobación do plan provincial, hai unha emenda que habíamos falado na comisión, sabedes que nun dos proxectos complementarios había unha discusión sobre un tramo da titularidade se sería de Teo ou sería de Padrón. Entón, non vamos a meter no complementario ese tramo, vamos a deducir o importe do proxecto e o complementario, en vez de ser un importe de 67.128,62, pasaría a un importe de 41.334,08. Vos dades conta todos de Calé? Vale, pois eso é emenda solo. Aprobación da emenda, votos a favor da emenda? Teresa, abstención. Vale, e ahora a proposición de aprobación do Plan de Provincial de Cooperación de obras e servicios de competencia municipal. Bueno, foi explicado na comisión, non foi dictaminado por si habría que fazer cambios, dou-vos a palabra. Estamos totalmente de acordo das obras e evidentemente non solamente son esas, sino son moitas máis obras as que acompañan en todo o termo municipal e non vamos nada a cositar, xa adiantamos que vamos a votar a favor deste plan porque algunas das obras que aparecen no mesmo foron claramente por un grupo que represento presentadas aquí en pleno propostas para solucionar os problemas. En concreto refirimo ao tema de Estramundi, das redes municipios de Estramundi e o tema de Iria Flavia, o tema da rede de abastecimento de agua de Iria Flavia, no núcleo de Iria Flavia. E eu, neste aspecto, si acabo de comentarlo con vostede, mas o Concello de Obras, pois, despois de observado o lugar xa mañana en Mesonte, pois sigo me ratificando no que en numerosas ocasións acabo de manifestar aquí en pleno, tanto de palabra como por escrito. E entendo que este proxecto debería de levar e ten que levar a parallada necesaria e imperiosamente a recollida de aguas pluviais. Porque sí, o tema do saneamento é un tema preocupante e grave, ou de abastecemento de agua preocupante e grave, que non pode estar rompendo a tubaxe cada semana, semana sí, semana non, sabendo que esa tubaxe é unha tubaxe de amianto e por as consecuencias negativas que pode ter sobre a saúde dos usuarios. Dito isto, eu penso que o tema das pluviais tamén é subsanable e que non se requeriría unha gran obra de infraestructura porque abrir a zanxa para a conducción de agua de consumo, pois xa se podría tamén habilitar o da recollida de pluviais e solamente se habría que incidir en 4 tramos. O primer tramo, e xa resumindo, sería desde a fonte do cementerio hasta o enlace da Nacional 550, que aí non existe prácticamente registro da recollida de pluviais, non sendo un que está na fonte pegada propia do cementerio. Un segundo tramo sería a entrada do cementerio hasta a Prazoleta, o máximo da Prazoleta que hai detrás na zona norte do atro da igrexa de Iria, e reconducir esa recollida de pluviais por o calexón que hai entre a Casa dos Capeláns, que xa hai recollida de pluviais e pasaría un tubo pegado ao que é a fundación. Un tercer tramo sería desde a Casa de Gloria hasta a Pontella, que aquí serían 2 tramos. O primer tramo sería desde a Casa de Gloria ao Calexón do Cávila e un segundo tramo desde a Pontella ao Calexón do Cávila, co cal
se reconducirían as aguas e intentaríamos evitar as pozas que se forman cada vez que chove e unha vez que se fai unha obra por deixala nas mellores condicións posibles. Se trata de invertir fondos públicos e quitarle a máxima rentabilidade e solventar os problemas que nestes momentos están a padecer os veciños do núcleo antigo de Illafrandia. E por último, un cuarto tramo dende a Pontella ata a tapa do Rexistro, que é unha tapa do Rexistro grande, unha señora que ven dos pementos máis adiante. Ali se podría reconducir as aguas pluviais que empozan cada vez que se producen xoivas. Por lo tanto, eu entendo de que este proxecto ten que levar aparellado imperiosamente e necesariamente, volvo a insistir unha vez máis, esa recollida de fluviais para que sexa un proxecto efectivo e que, de alguma maneira, palíe e solucione os problemas que nestes momentos se están a plantexar ao conxunto da veciñanza do núcleo antigo de Illafrandia. Santana. Ben, en primeiro lugar, pues quería felicitarnos por ofrecerlle un plan único que lle permite máis flexibilidade a hora de abordar os gastos correntes do Concello e tamén na hora de presentar un programa de obras que pode atender moito mellor as necesidades dos veciños. Este é o plan único da Deputación, co que parece que non está moi de acordo, pero creo que lle van a sacar bo rendemento. Entonces, vaya por diante, que o plan único está moi ben e incluso vai a estar mellor. En segundo lugar, pois, repetir que todas as obras que aquí se presentan son obras necesarias que van a contribuir ao benestar dos veciños e, por lo tanto, estamos de acordo. Se acaso, pois non estamos completamente de acordo con o plantexamento pois de algunhas das que nós puxemos máis incidencia, como pode ser pois a actuación detrás do campo de fútbol. É dicir, o plantexamento creemos que é unha obra necesaria, que é unha actuación necesaria, que foi correxida con aportacións dos diferentes grupos que estamos aquí presentes, pero o plantexamento nos gustaría que fora outro plantexamento, non? A hora, sobre todo, da licitación. Ben sei tamén que non se pode facer todo, ni vamos a coincidir todos en todo. Bueno, para non estenderme máis, estamos de acordo e nos parece que son obras que se deben executar canto antes para atender estas necesidades dos vecinos. Anxo. Moi ben, desde o punto de vista, xa anticipamos que sí que vamos votar a favor, vamos a dicir, o cachemos, o dicir, que vamos a votar a favor porque foron obras consensuadas entre todas as forzas que estamos aquí representando os veciños no goberno de Villanueva. Intentamos ser consecuentes ca elección de ditas obras. Todas son necesarias, como dixo Santaló, pero temos que dicir que os cales son as prioritarias. Esa foi tamén unha das premisas que intentamos entre todas as forzas de unificar. Tamén consideramos que hai que cambiar o sistema de elección das obras. Temos que facelo con tempo e durante todo o ano propoñéndolle obras ao goberno para ir redactando proxectos e ir mellorándoos día a día. Eso era unha nota de un apéndice para telo aí para no sucesivo intentar facerlo. Por destacar, en hincapié en algo, na obra que acaba de dicir o BNG, detrás do campo de fútbol, nos consideramos que o proxecto que presenta aquí podía ser bastante mellorable. Todos pensamos que podía ser bastante mellorable, pero bueno, o que hai, as cantidades son as que son, e co compromiso que adquirimos outro día de ir facendo cada ano, cando puxáramos, pois ir invertindo cartos ali para que se fora mellorando aquela zona que leva tempo sin facer ningún tipo de inversión. Repito, nós vamos votar a favor porque son obras consensuadas de todas as forzas políticas, ou casi todas, polo que me acaba de poñer unha cara rara a Teresa. Sin alusiones personales. Teresa. Bueno, empezar dicindo que nós xa outro ano presentamos aquí unha moción indicando que nos non estábamos de acordo coa forma como se lixen estas obras de servicio. Presentamos unha moción que non foi apoiada polos compañeros e nós, pois seguindo o xogo democrático, pois aceptamos pois as cartas que nos tocan, e xogar con elas. Isto non quita para ser críticos co goberno na hora de presentar estas obras, que eu creo, como pasou o ano pasado, preséntase a última hora, máis ben, neste mes,
cando sabemos que temos un plazo que é coñecido, entón preséntansenos eses proxectos xa formulados, o que fai que os resto dos grupos só podamos facer pequenas aportacións. Ou, por exemplo, e aquí poño o exemplo de hoxe, que lo veo con unha proposta que xa non podemos valorar, nin meditar, nin nada. E, sobre todo, tendo en conta que creo que ningún dos daqui dos presentes somos enxeñeiros. E, por lo tanto, este tipo de cousas requiere unha meditación ou, quizáis, consulta con técnicos para ver que as ideas de uns e de outros son as correctas, valoralas e poder modificalas de ser o caso. Tamén, o feito de que se faga a última hora impide que poda haber modificacións sustanciais ou incluso aportacións de novos proxectos. Entón, eu aquí, outra vez, animo o goberno para que empece xa a traballar no próximo ano e faga xa a reunión cos grupos da oposición nestes vindeiros meses para poder falar de proxectos que podamos aportar ideas, entre todos realmente coller as aportacións, o positivo que pode ter cada un para facer proxectos en conxunto e que valgan para o futuro e non para arranxar o presente. E isto me leva ao que ven sendo o proxecto que é a humanización da zona de detrás do campo de fútbol. A nos entender, e así o fixemos saber, é un proxecto moi pouco ambicioso. Estamos ante unha zona que foi abandonada durante moitos anos e que agora parece que o único que se pretende facer é unha solución rápida, o que ven sendo asfaltar e pintar, para que así os veciños estén tranquilos. Eu sei que é unha zona que igual requiere varias fases, que non se pode facer nunha sola fase, pero o que non podemos é facer proxectos pensados dunha forma independente. Agora facemos dúas rúas sen pensar no futuro, sen pensar no que se vai facer despois. E creo que, ademais, este proxecto é moi pouco ambicioso porque esquece moitas cousas, esquece iluminación, mobiliario urbano, a necesidade, que é necesidade xa fundamental de unir esa zona co resto do casco. E con este proxecto non se fai esa unión. Con este proxecto que se fai é o de sempre, é facer as rúas un mero sitio de tránsito. Eu creo que as rúas teñen que ser un sitio de encontro e non de tránsito só. Por eso digo que debe de ser valorado de unha forma conxunta e non independente. E por último, decir que eu considero que é un erro grave que estamos a cometer o non incluir o acondicionamento do aparcamento da Barca, porque sí que é unha cuestión que foi condición para a peonalización e que non se está facendo neste proxecto, e creo que non se debe demorar. E nada máis. Cesario. Bueno, nós estamos tamén contentos co plan único este que decía Santaló. Desde logo que as obras todas son importantísimas para Padrón, preocúpanos moito a urgencia co que se nos convoca no último momento para expoñernos os proxectos. Gustaríanos que houvese máis tempo de decidir entre todos este tipo de proxectos. Preocúpanos tamén que os 184.126 mil euros que se van a dedicar a pagar parte dos intereses non poden dedicarse a pagar a facer obras no Concello. Preocúpanos moito que o tellado pabellón polideportivo non se consiga reparar dunha vez por todas. Creo que tamén é algo necesario pola cantidad de xente que está utilizando este pabellón. O tellado da Guardería Municipal tamén é unha obra importante que tamén nos gustaría que daqui a que acabe a legislatura estas dúas obras puderan ir incluídas en algún plan. Desde logo, con respecto á obra do tras de campo de fútbol, pois sí que estou de acordo con miña compañera de que o millor non é a máis aceitada, pero dende logo é algo que temos aí pendiente cos veciños que hai detrás do campo de fútbol, e creo que isto vai humanizar un poquinho máis esa zona. Nada máis. Mire, só unha aclaración, sin ánimo de réplica, que estamos prácticamente todos de acordo. Eses 184.000 non son para pagar intereses, é o principal do restante do plan de pago a proveedores do 2012. Non son intereses. A diferencia é que eses 184.000 euros que agora están nunha entidade financiera con un tipo de interés
pasan a diputación a tipo cero. Pero este é o principal. Vamos a aclaración, única. Perfecto, gracias. Mira. Igual que o concelleiro do BNG, pois empezar dicindo que o Plan Único de Concellos dá unha serie de liberdade a todos os concellos, que o Concello de Padrón aporta máis de 633.000 euros en este momento, e máis que imos a ter, en que no seu momento os concellos do Partido Popular, digo no seu momento, sabía, claro, no seu momento, parece que estaban en contra, pero creo que van estando contentos tal como se vai desenvolver. E pasando ao tema que nos ocupa, a mí a primeira cousa que me choca un pouco é ver que na súa proposta dice declarar que o Concello ten disponibilidade dos terreos para as diferentes actuacións, pero despois, ao ir vendo os informes do anexo 5 ou do anexo 6, os dos diferentes anexos, atopámonos que os técnicos do Concello dicen cousas distintas. Dicen que, en algúns casos, como no caso de Estremuño, que non é a titularidade dos terreos. Por exemplo, acabamos de ver que aprobamos unha enmenda precisamente, vamos a poñer aí, en duda, non? Sobre algúns terreos para facer actuacións. Entón, a nós gustaríamos que nos explicara un pouco se non hai esa titularidade, careces dos permisos sectoriais absolutamente de todos, que son imprescindibles, como van a solventar isto nun plazo breve de tempo, porque non se pode dilatar máis. O que declaramos é a disponibilidade, non a titularidade, que ustedes saben que é distinto, que en moitas ocasións aprobamos aquí moitas obras sin ter a titularidade, despois se facían as cesións de terrenos ou o que sea. Nas que concretamente me fala usted dos permisos sectoriais, para este plan o que hai que ter, tal e como pon na proposta, solucionado o problema dos permisos sectoriais. Non di que os teñas que ter concedidos. Hai que chegar a este pleno ca solicitude dos permisos feita. E a solicitude dos permisos está feita. Por eso tenía as miñas dudas e de a miña pregunta, porque é lógico que... Sí, é lógico que eu lle resposte. Claro, que faga esa pregunta. E despois, vistas as obras, mas, como xa fomos dicindo, están consensuadas por todos os grupos, podían ser outras, pero foron estas. E na que se quería incidir tamén, porque se aprobou aquí nunha moción conxunta de varios grupos, por unanimidade, se non me equivoco, é detrás do campo de fútbol, que nós tamén consideramos que é un proxecto pouco ambicioso e insuficiente para esa zona, xa que ten un esquecemento desde fai moitos anos. Desde fai moitos anos. Entón, estamos facendo prácticamente o que se ve chapa e pintura, como se fose un coche vello, pintámoslo, deixámoslo bonito, pero bueno, non é suficiente. Por que? Porque botamos en falta iluminación, que falamos aquí, de que había que cambiar o sistema de iluminación, deixar previstas as conduccións para dentro de uns meses non ter que volver a estar picando, que é o que está pasando habitualmente, que asfaltamos e ao mes xa estamos levantando. Non hai nada de mobiliario urbano, é necesario, tampouco se contempla nada neste plan. E a proposta, cando se fixo no seu momento, non era ceñirse a esta parte concreta de Trasparou, como se chama vulgarmente, senón que era facer un proxecto para toda a zona e despois ir desenvolvendo por fases. Pero bueno, ainda así está claro que vamos a votar a favor, pero tamén queremos deixar claro que é un proxecto insuficiente e que non é o que se pretendía cando se aprobou a moción fai uns meses. E por outro lado tamén dicir que este proxecto chega tarde, chega o 23 de febreiro, hoxe, acordense, é unha data famosa, 23F. Sí, curiosamente, non? E digo, chega tarde porque as bases non se ríen de... Continúa. Non é o orde do día, pero bueno. Digo, chega tarde porque as bases publicaronse o 29 de novembro. Vai facer 3 meses. E os proxectos veñen a aprobar xusto o día anterior á finalización do plazo. É algo que teñen, ou entre todos temos que corrixir, obligando a vostedes ao goberno a que corrixen. Porque xa non é a primeira vez que se ten os proxectos último día. Non chega tarde, chega a tempo.
veremos É o un concepto. problema informático a ver se chega. Ojalá chegue. Ha de chegar, non? Bueno, votos a favor? Votos en contra? Muy bien. Se levanta la sesión.